Holanda, Francia. Trabalha no campo e cuida animais domésticos e usa zancos. Estuda en DAX, gramática, latín, cálculo. A súa ambición é chegar a ser alguén importante. O seu pai vende os bois para que poida estudar e estuda moito. Seguiu o camiño do sacerdocio. Vive nas cidades de Toulouse, Marsella, Roma, París. Chega a ser capelán da reina Margot. Foi párroco en Clichy e en Châtillon, onde descubre os pobres. Naquela época había moita pobreza en Francia. Abandonaba os nenos recén nacidos nas rúas. Era unha verdadeira mágoa. Vicente de Paúl, que quería moitos nenos e os pobres, recollíaos e atendíaos. Nesta época organiza e funda as confrarías da caridade en 1617. Máis tarde, como isto non era dabondo, reuniu un grupo de xoves coa fin de axudar os pobres e, coa axuda de Luisa de Marillac, fundou en 1633 as Fillas da Caridade. Tamén se decatou de que os campesiños de entón non escoitaban falar de Deus. Con tal motivo, no ano 1625, fundou a Congregación da Misión dos Pais Pauís que chamamos. Os pobres chegaron a ser o seu peso e a súa dor. E morre en 1660, pero seu espírito e seu corazón perviven con nós.